decirle. Buenos días, reitero a todos y a todas. Hoy se juntamos los días del Centro de Salud de Manzaneda para denunciar un feito que comenzó a suceder en España. Cuando la Nosa Médica de titular pidió vacación, los usuarios auxiliares de este servicio quedábamos con atención solamente media jornada. Yo tengo un problema, que siendo en vacaciones, pues se fue solventando. Pero desde el mes de novembre, pasó a ser crónico, hasta que la doctora que teníamos aquí, como todos sabemos, fue trasladada a otro centro médico después de aprobar la plaza ahí. Debemos reparar que la plaza fue dada de Manzaneda, hace muchos meses, a una doctora que ni quiso Manzaneda ni lo va a pisar. Una ley que todo el que es injusta, pero que ninguém dos que tengan poder a hacerlo a cambio. Las plazas del rural como tal, como a nosa, que ya son malas de cubrir de por sí, engades o inconveniente de que a persona que veña para onde ela sempre terá dúbida de que en calquer momento a doña propia da plaza podía vir e quitar, o cual desincentiva nos ainda máis a que veñan por aquí. E si somos quen de cambiar a lei para dar plazas por méritos, sen ter que acudir a unha oposición como está facendo últimamente, tamén se debe cambiar para que quen recite desplazarse a subir a plaza que lle toca ter a dita praza. Tamén se nos di que temos poucos médicos e os poucos que hai que non queren vir para as plazas do rural. Ese problema existe, pero non é cousa de usuarios e usuarias da disolución, sino de quen ten o poder e que é a súa responsabilidade facelo. Estamos cansados que sempre se considera a xente rural como de segunda categoría. Se alguén ten que pagar os platos rotos, sempre somos nós. A nosa poboación, como estamos vendo hoxe aquí, ten unha idade de media moi alta. Dos 800 e pico que somos en Manzaneda, estamos preto de 200 ou están con 75 ou máis anos. Son persoas as que lles costa acercarse ao seu centro médico e imaginadvos cando teñen que despois de media mañán acercarse a Trives ou a San Xoán de Río ao destino do médico que estuve aquí hasta as horas. Un dos problemas que tamén se atopa estes meses encontrase na farmacia coa dispensación dos medicamentos. Cando xa se marchou o doutor ou doutora, xa que non queda a quen consultar por si hai dúbidas co tratamento do medicamento ou en algún caso que non hai ese medicamento se podría sustituir por outro similar. Recordar tamén que os pacientes de Manzaneda, cando teñen unha urxencia, necesitan unha hora para desplazar o hospital do barco ou hora e media no caso de ser quirúrgico. Tamén se fala de atención a media xornada, cando ás veces o doutor que sai de facer unha garda de Viana do Bolo ás 8 da mañá chega aquí sobre as 9, co cal realmente temos de 9 horas. Isto non é unha crítica aos facultativos que veñen a cubrir as horas que se asinan a Manzaneda. Todo ao contrario. Todos e todas eles estamos agradecidos polo esforzo que fan para non deixarnos totalmente desatendidos. Gracias por ello a Tiri, a Olaya, a Josep e a Fernando, que son os que nos están cubrindo estes meses. Por todo ello solicitamos un médico a xornada completa para o noso centro de saúde, xa que con ello tamén se deixaría de quitar horas de médico a veciñanza de Trives e Río. Non queremos perxudicar a ninguén, pero tamén vemos que se por falta de médicos algún concello ten que estar con menos horas, deberían ser aqueles concellos que teñen máis preto os hospitais do Barco, Berín ou complexo hospitalario de Ourense. Estos pacientes terían a menos de 10 minutos asistencia de calidade, algo que non sucede agora con nós. Para rematar, somente engadir que se estamos a vivir nesta parte do rural galego é porque nos sentimos orgullosos da nosa terra e non desejamos vivir no outro lugar. Pero con retirada de servicios esenciales, como que nos reúne xa aquí, si entendemos que algún xente valore e cambiar de concepto. Se realmente queremos impulsar o rural, esta non é a mellor maneira. E, bueno, é todo o que dicimos. Vaxe pasar de sanidade a toda a prensa e a ver se con isto conseguimos